vou cantar unha peza da montaña de Cervantes, o Cabo Leirín, que se mistura con unha que misturei, con unha que de Herminda Miramontes. E o Cabo Leirín, o cabo, o cabuleiro do trigo, su noso amo é honrado, ha de pagalo cuartillo. E aí dirá cegas a Lugo, e aí de levar a morena, de día ato no pan, de noite durmo con ela. E aí dirá tua aceitura, e aí dirá tua segada, e aí dirá tua aceitura, que a miña vai acabada. Meu cabaliño cabalo, meu cabaliño redondo, e eiche de cortar as pernas se tú me levas no lombo. Bueno, estamos aquí en Doncos, na Casa dos Pedrouzos. Veño presentarvos, vímonos presentar. Somos Faia Díaz e Tereixa Novo. Tereixa Novo é a miña nai, eu son a súa filla. Tereixa formou parte de Fuxan os Ventos dende os 15 anos, é mestra, xubilada, pero foi mestra. Dedicouse a moitas cousas ao longo da súa vida, pero unha das que penso, resultou ser máis significativa foi o contacto coa música tradicional dende moi pequena. Entón, pois imos falar sobre esta cuestión. Entón, nada, Hola, mami, que tal? Hola, Queríache preguntar, un pouco que nos contaras, aquí ademais aproveitando que estamos en Doncos, pois que nos contaras cal foi ese primeiro contacto teu coa música de transmisión oral, co baile, co canto. Neste caso aquí en Doncos penso que non se tocaba, pero sí se bailaba, sí se cantaba nas casas, e, pois quería saber un pouco cal foi esa Tereixa de pequena, como vivía o entorno musical. Bueno, Tereixa de pequena o entorno musical vivío moi deficientemente. Entre outras cousas, porque do único que me valía ou que tiña para poder escoitar música era a radio. E naquel momento, pois, na radio, estou falando dos anos 60 e dos anos 70, escoitábase o que se escoitaba. Eso sí, todas as que se me escoitaba eu sabíais, sempre me gustou moitísimo cantar, e despois eu ensaiaba diante dun espello que tiña na miña habitación as cancións que sabía, claro. Que eran? Que eran o pop que se falaba, que se cantaba naquel momento. Como eu as Spice Girls, o mismo. Non, porque en inglés, polas emisoras de radio, non se poñía nada, casi nada. Os Beatles ou así. Que va, os Beatles conocinos moi a posteriori, sí. Entonces, tiven tamén a sorte de que aos 10 anos xa marchei para Lugo, para o colexio a estudiar, e no colexio pois facíanse moitas actividades, non? E unha das actividades, eu participaba en casi todas, sempre fun mala en todo, pero sempre me gustou andar metida por todas partes. Entón, unha das actividades fundamentais era o coro e era o baile.
tradicional, non? Cousa que eu xa facía aquí tamén, é dicir, eu bailaba tradicionalmente nas festas do Santiago, sempre se me deu ben bailar tanto o agarrado como o tradicional, incluso tiña por aí algún mozo máis maior que a min que sempre me viña a buscar para bailar xuntos, non? Mirando como facía a xente daqui, que así como cantar non se cantaba moito, máis que en ocasións moi concretas, pois na matanza, na mallega ou cando eso, nas festas sempre se bailaba. E había moi bons bailadores e bailadoras, non? Entón eu, bueno... Lembro-me xa de ver algún moi maior bailando moi ben no Santiago, en Doncos. Aquí decíase que quen mellor bailaban eran os de Castelo. Os de Castelo. Pero bailaban ben os de Castelo, os de Noceda e os de Doncos. E en Castelo, Xavier Díaz pasoume fai uns anos unha grabación que fixo el en Castelo, por certo. Sí, de un vídeo bailando. Había xente que bailaba moi ben. Bueno, no coro empezamos a cantar cancións tradicionais e aí empecé eu o contacto sin asunción de responsabilidades nin ser consciente do que aquilo era ou do que significaba, pero foi onde empecé a ter o contacto coas cancións tradicionais. Sabía algunha que me cantaba meu pai ou que me cantaba miña nai, ou algún arrolo ou algunha destas cousas, pero non as utilizaba eu, non? Eu cantaba Fórmula Quinta e o que salía. Entonces, bueno, aí xa foi, e despois con Fusión, que o paso do coro a Fusión aos Ventos foi o que realmente me fixo asentar o tema. É que, claro, aí penso que hai como dous momentos que sí que me gustaría falar un pouco dese primeiro, porque, claro, cando falas do contacto coa música tradicional a través de esas clases de baile, por exemplo, que se daban nas monxas en Lugo, ou das cancións que se cantaban no coro, claro, é un tipo de tradición moi mediada, non? Ou distorsionada pola situación, pola mirada do franquismo sobre esas actividades. Claro, actividades onde era casi... Inda que o colexio non tiña nada que ver, era un colexio de monxes, pero, bueno, que andaban as clases, pois era xente que non tiña nada que ver, polo menos que eu soupera, con... Bueno, non co franquismo, mellor directamente, claro, pero bueno, sí que era un pouco ese... O que había naquele momento. O que había, non? E un pouco estes bailes como regionais e da sección femenina, que eu en Fisterra, en realidad, cando empecé a bailar no cole, tamén fun herdeira deso, e xa era outra xeración, pero empecé a bailar ese tipo de baile que logo, máis adiante, cando che din que eso non era así, pois daste conta de que efectivamente non era así. Claro, pero eu aí tiña a comparanza cos bailes que vivía aquí ou nas festas do arredor, porque iba a todas as que había. Claro, tiñas as dúas partes. Pero non era consciente de que aquelo era cuadriculado e que isto era vida, non? Pero fun aprendendo e, de feito, o que eu bailaba, ou despois, cando xa bailei máis, realmente eu metía menos grupos da xente do pueblo a bailar como a calquera, non? E sempre me gustou moito tamén bailar, non? Si, aquí bailábase moito agarrao, tamén, non? Tamén, si, claro. Pero, bueno, dentro do agarrado, pois... Hoxe non se baila nada, nas festas de por aquí hoxe non se baila nada, xa xente ven a mirar a orquesta que hai, pero daquela non, bailábase permanentemente. Eu, de feito, bueno, nas festas do Santiago estaba sempre un pouco traumatizada, porque como os abuelos, meus pais, tiñamos unha taberna, e poñíamos un chigre, un tenderete na festa, pois eu tiña que atender no tenderete.
Entón, a min eso fastidiábame moito porque eu que quería era estar bailando. Lógicamente. E de vez en cando escapábame, cando viña algún... Van tocar unha muiñeira, ven que vamos, unha jota, ven que bailamos, bueno. Pero pasei sempre moi ben. Viñan músicos tocar. Tocaba xente do pueblo e viñan ao mellor algúns conxuntos, non? Da zona. Viñan orquestas. Viñan orquestas. Viñan orquestas que entre o seu repertorio tiñan muiñeiras e jotas tradicionais. Bueno, pero habría xente do pobo que tocaba. Había algún gaiteiro. Había poucos tamén. Había poucos e non eran normalmente nesas festas. Xa. Aquí sempre se fixeron unhas festas moi pouco auténticas. Porque si había o mellor outros bailes ao longo do ano, en concreto no bar de Vítor e de Maruja, que si viñan a tocar xente do redor, que tocaban, que viña un acordeonista de Cruzul, viña un gaiteiro de Noceda, Amadeo de Villanova, e outro de Sebrás que tocaba a batería. Bueno, formábase en aí ese tipo de festas era cando se botaba man do pouco que había, porque que eu recorde había pouco, había moita xente ao mellor que tocaba, pero que despois, que tocaba puntualmente un día nunha festa, pero que despois non se dedicaba, lóxicamente, a eso, non? Xa, bueno, claro. Claro, é que esa é outra das cousas, o sea, a música tradicional que tradicionalmente, valga a redundancia, estaba vinculada como moito máis á vida, non? E ás labores, o sea, era como un acompañamento da vida, e dos traballos e dos labores que facías, e como ademais fundamentalmente os traballos eran comunitarios, pois eso tamén levaba a que en esos traballos, ou ben facendos ou ao final comendo, pois si se cantara. Se dera o contexto para iso. Pero se cantaba de todo, Sí, cantábase de todo. Eu recordo que aquí, por exemplo, que non sei por qué, pero tiñan moitísima influencia, chamábanlles as asturianadas. Sí, tipo tonadas que se cantaban con ese... E por qué? Bueno, pois porque había un grupo de xente que estaba traballando nas minas en Asturias, entón despois viña con esas cancións, non? Ou serían tamén xente de Asturias que veu traballar as minas daqui, do Courel? Non, eso foi moi posterior, non. Houbo xente daqui que foi o carbón e as minas de Mieres, desa zona toda, e entón cantábanse moitas asturianadas, máis é que o que cantaba unha asturianada, que sempre era home, era sinal de que cantaba ben. Sí, dese virtuosismo así... Bueno, pois despois entón vaste para Lugo e ali empezas, bueno, ali entras en Fuxan, formase Fuxan e tú xa entras en Fuxan dende o comezo. Dende o primeiro, sí, claro, son unha das primeiras, das iniciais. E como foi eso, como cambiou tamén a perspectiva en relación a isto do que estamos falando, a música tradicional? Bueno, a perspectiva foi cambiando pouco a pouco, porque ningunha das que empezamos en Fuxan, pois pola nosa idade, pola nosa educación, tampouco éramos moi conscientes de nada, non? Pero o certo é que Fuxan empezou cantando fundamentalmente nas aldeas. E o que si sempre faciamos e sempre quixemos facer é facer partícipe á xente. Entón, nos cantábamos nunha aldea calquera e despois de facer a nosa actuación mezclábamos coa xente, cantábamos e bailábamos coa xente. E aí realmente é o contacto directo coa música tradicional. E aí foi tamén cando Fuxan empeza a recoller esas cancións e eses bailes ou eses romances o que fora, porque efectivamente empezamos a ser conscientes de que hai
había moito material que non conocíamos. E o obxectivo noso non era tanto a recollida, que non nos dedicamos a iso, senón o buscar material para o noso repertorio, non? E efectivamente, pois deso sacamos a inmensa maioría do noso repertorio, que despois nosotros dábamos a volta como nos parecía, é dicir, nunca fomos moi heterodoxos en relación con eso, non? De feito, algúns estudiosos do folclore ou da tradición, máis folcloristas que estudiosos da tradición, pois nos criticaban por eso, non? Sí, entendo. Pero, bueno, nosotros, a nosa idea era utilizar, basándonos nas letras e basándonos nas músicas, falar do momento que vivía Galicia. E entonces, unhas veces poñíamoslle música a música tradicional, a un poema, e outras veces poñíamoslle a unhas cantigas que facíamos ou que lle encargábamos a alguén, pois unha música tradicional, non? A mí pareceme superinteresante como é a través de Fuxan e de estar nos escenarios dos povos en contacto con esa xente, como vos tomades consciencia da importancia dese legado, aínda que o mellor moitas de vos cerca tiñades tamén eso, pero estabades xa desconectados por xeración, polo momento, polo que fose, non? Entonces, porque non se, tampouco non é que houbera moita, aquí non era unha zona de cantar moito, é dicir, sobre todo non había, por exemplo, que noutras zonas había cantareiras, aquí non había cantareiras. Aquí había algunha muller que cantaba ben. Xa, sí, non, bueno, aquí xusto en Doncos o mellor non, logo pois na zona, sí, o concepto de cantareira, claro, é outra historia, pero sí que se cantaba, de feito, nos anos 70, quero decir, Dorothy Sugar pasou por toda esta franxa, veu pola Pía, veu por Ferreiras, veu a Noceda, é dicir, Dora estivo recollendo cousas, bueno, e en Pedrafita, en toda esta zona, realmente había unha cantidade de cantores e cantoras e de coplas e de romances e de cousas espectaculares. Que pasa? Que se perdera xa, cando ti eras pequena, quero decir xa se perdera ese contexto da socialización dese tipo de cantos. Claro, o que non había era o que nalgún tempo se chamaban as foliadas e os xuntarse. Exacto, entón, eso xa non había. Sabías que na Pedriña había un que cantaba ben, porque seguía cantando na súa casa, pero xa... Ou cando iba a unha festa, ou unha boda, ou que fora, pero non había agás nos momentos de traballo, é dicir, de traballo comunitario, esa colectivización, non? Claro, exacto. Entón quedaba máis no ámbito do fogar, creo que de feito, e eu agora que co traballo de Albela e pensando nos romances, non? Nos romances, nos arrolos, perdón, que o mellor a cadea de transmisión dentro do ámbito do doméstico cortouse menos ou perdeuse menos, inda que xa non se lle canta tanto aos nenos, obviamente, pero sí que os arrolos creo que son unha tipoloxía de canto que digamos a súa utilidade, funcionalidade e sentido de ser en relación á vida non se perdeu, porque seguimos tendo fillas e seguimos necesitando dormilos ou tranquilizalos e cantarlles. Entón, creo que das poucas cousas que o mellor pois mantén unha esencia máis viva, non? A nivel de, pois eso, de como se transmite. Sí, de feito de miña mãe o que máis recordo son ese tipo de cantos, arrolos, as cantigas infantiles, bueno, pois esas que son as mesmas que recordo eu, da avoa, de ti, e que tamén son as que eu lle canto á nena, por exemplo, non? O sea, quero dicir, eu creo que aí sí que hai un non sei, un micromundo onde sí que se mantiveron algunhas cousas. Pero eso que non sei, que me parece superinteresante que vos tomarades consciencia nos escenarios. Porque, claro, o caso de Fuxan é moi especial, o sea, quero dicir, foi o primeiro grupo pop, non? Así, nun sentido... Claro, nacichedes no 72. Estaba Franco vivo, había un nivel tamén de represión nesa época hacia o idioma, hacia o propio, que era moi bestia. Entón,
que vos tomarades consciencia desde o escenario e en contacto ca xente e que logo tamén despois nas vosas vidas forades buscando eso, non? O sea, non era creo que non era só no escenario, ti dis que era ao baixar do escenario en contacto ca xente, aí foi como pero logo, empezamos, exacto, aí claro. tomastes consciencia. Aí foi cando empezamos, porque vimos que efectivamente había moito material Claro. que nos podía interesar a nosotros. Claro, pero logo, E ademais deso, pero había unha parte ademais, de conciencia do que eso implicaba. Claro, pero despois, ademais, tendo en conta que a inmensa maioría de nós éramos mestres, Aí vou. e que, por tanto, tiñamos un ámbito de actuación fundamentalmente no mundo rural e demais, eso fixo que moitos de nós, fundamentalmente os que éramos mestres, utilizáramos tamén esa, pois esa plataforma para, aparte de traballar co alumnado o cercano, o próximo, tanto idiomáticamente como a nivel musical, como a nivel do que se facía na escola, levábanos tamén a contactar con outra xente que a través deles, pois, nos levaban a seus avós ou o veciño, e cada un no ámbito onde estivo, pois, fixemos o que poidemos. E como era esa relación? O sea, tú como experimentaches como mestra, esa relación co alumnado, coas familias do alumnado, e de entrada ese, non sei se eles tiñan, eran conscientes do valor, por exemplo, os alumnos, do valor que tiñan na casa, non? Cando había avoas que cantaban como a señora de Quinzán, Francisca, que era unha virtuosa, que conciencia había de eso nas casas onde ti estabas, por exemplo, en preescolar na casa, pois que había consciencia de que eso era algo valioso ou simplemente era algo que facía a avoa, que... A elas pasáballes igual que a min me pasou de pequena. Claro. Entendes? Entón, a función da mestra ou do mestre aí era fundamental para non só recoller, porque sí, senón ser capaces de facerlles ver e sentir o valor do que se recollía na xente maior. E iso tratábamos de facelo a través de traballos na escola, a través de recollidas polos propios alumnos, a través de ir con eles ás súas casas a facer a recollida, e a través de, pois, investigar un pouco en todo o que era o noso patrimonio cultural, non só musical, sino tamén de baile e demais, non? E claro, aí, pois, eu, por todos os sitios nos que fun, pois, recollín algo, non? Probablemente, se tivera, pois, máis tempo ou máis visión da situación incluso, pois, houberalle dedicado moitísimo máis tempo, pero recollemos en Fisterra, despois xa estaba teu pai tamén, que xa foi unha tarefa dos dous, dado que el xa estaba en Fuxan, recollemos en Fisterra, eu en preescolar na casa recollín en Padrís, e en outro sitio de Monterroso que non me acordo agora. En Padrís non, en Quinzán. En Padrís en Fisterra. Aí era preescolar na casa tamén? Non, cando estiven en Fisterra. Vale. Digo, en preescolar na casa, foi Chantada, Taboada. En Taboada, e noutro sitio de Monterroso que nunca atopamos a cinta. Bueno, porque eso xa implica unha xestión. Claro, é que esa é a cuestión. A xestión de todo aquilo que recolles. Claro, que vos obviamente non erades profesionais desto. Houbo algún de Fuxan que despois o fixo particularmente. Sí, Mero e Mini tiveron... Sí, tiveron un traballo sobre a recollida de Fuxan. Bueno, e recollidas deles posteriores tamén. Posteriores, sí. Pero vamos a ver, Fuxan, de quitado algunhas poucas cintas que tiña eu, cando Mini e Mero marcharon, quedouse sin archivo tradicional. Xa, sí. Dicir, a min non me doe decirlo porque é certo. Recolleramos todos, o mellor máis Mero, foi o que máis recolleu.
pero naquel momento Estabades todos en estábamos contacto todos, con claro, e todos recollíamos, non? Sí. Bueno, pois como estábamos falando do tema das recolleitas no ámbito da escola, que eu creo que é un ámbito moi interesante a estudiar, igual ao que se lle puxo pouco interese, non, de entrada, seguramente haberá moitas cintas de moitos alumnos que os seus mestres lles animaron a facer traballos, ou, bueno, eu sei de varias persoas que teñen cintas na casa, e que quedan no ámbito do familiar, o cal tamén está ben, porque o arquivo familiar, bueno, que nós tamén temos o noso, non? Penso que é algo moi interesante tamén a poñer en valor. Pero sí que é verdad que no ámbito da escola deuse, bueno, pois polo contexto, non, político e social neste país, pois creo que tuvestes e seguides tendo, vaya, unha importancia fundamental. E en concreto no rural, non? O sea, da labor no rural e no urbano. Pero tamén é certo que non era o ensino en xeral. É dicir, era algo que éramos moitos, moitas, pero de unha maneira moi voluntarista. Quero decir que... Xa, non era algo que estivera no programa académico. Non era algo que estuvera planificado e programado. Hoxe xa é distinto, porque hoxe está e traballase menos nese ámbito, non? Xa, efectivamente. Pero daquela, e entón o traballo era moito máis interesante, e moito máis frutífero para os pequenos. Hoxe fanse cousas moi interesantes tamén, non? Pero bueno, quero decir que o que aparece programado moitas veces pasa de lado, non? Entón, bueno... Bueno, e o que aparece programado tamén ten as súas carencias. Claro, claro, sí, bueno, por exemplo, Fuxen os ventos non apareceu nos libros de música galega de primaria para nada. En algún citábase ou aparecía unha foto, pero bueno, é igual, porque eu creo que a función fundamental de Fuxen os ventos non foi nin as recollidas, porque senón nos o utilizábamos como non foi o vosso ámbito máis... Senón o poñer en valor todo eso e dalo a coñecer á xente. E a xente sentirse identificadas con eso, porque a inmensa maioría da xente pasaría yo mismo que me pasaba a min, que non era consciente do que tiña ao meu arredor. Sí, e logo, máis aló da música en sí, que bueno, picaba desde moitos lugares, non? Porque estaba por un lado a música tradicional, pero logo estaba tamén toda a onda da canción protesta. Pero a canción protesta e a música tradicional sempre estiveron moi... Nos sempre as ligamos. Sí, e tradicionalmente tamén, e a canción de autor, pois temos tamén canción de autor, e musicamos moitos poetas e poetisas de Galicia, pero sempre estuvo ligada ca música tradicional, sempre. Claro, pero creo que ademais aí, no caso de Fuxen, ademais desa posta en valor, non, do cancioneiro tradicional, levada á vosa película, obviamente, pero penso que está no centro a cuestión do idioma, non? O sea, o idioma como unha ferramenta de transformación social, pero ademais esa cuestión da identificación, non? Pois ver alguén no escenario cantando en galego e alguén que chega a vender un montonazo de discos ou que están as cintas nas gasolineiras, que están nas listas dos 40 principais a nivel estatal, cantando no teu propio idioma que che dixeron sempre que non vale para absolutamente nada, non? E que, non sei... É que o idioma é o fundamental. Claro, é onde se sustenta todo. É dicir, se non houbera o idioma propio, non teríamos cancións propias, non habería cultura tradicional propia, non seríamos outra cousa. Por tanto, o idioma é o elemento identitario máis significativo. Por eso queren acabar con el. Quixeron e queren. É dicir, atácase aquelo que mentras perviva temos país. O día que definitivamente morra, acábase o país, non? E nós deso sí fomos moi conscientes, pronto. E chegou un momento, porque nós ao comezo cantábamos en castelán e en galego, máis en galego que en castelán, pero bueno, chegou un momento que o posicionamento foi moi claro, non?
Entón, bueno, efectivamente, eu creo que eso senta efectivamente escola en un momento en donde o que se escoitaba pois non era precisamente eso. Había algunhas pequenas cousas en galego, pois, bueno, cabe destacar a Andrés do Barro, por exemplo, Sí. que si foi unha persoa que fixo cousas en galego que trascendeu ao ámbito galego, pero era pouca cousa, pouco reconocida, Sí, sí, no voso caso foi a popularización e absoluta claro, o desas noso cantigas caso, que algunhas xa son hoxe en día patrimonio tradicional, tradicional e popular, non? Sí, está claro. E que a xente non sabe se son de autor ou se son... Exactamente. Pero bueno, concretando nas recollidas e sobre todo pensando en que, bueno, pois este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas, o ano das Letras Galegas, as cantareiras, o seu labor de recollida, de mantemento e de transmisión da tradición oral. Eu quería falar de que... Eu non son cantareira. Non, xa o sei, Está pero claro. estiveche en contacto con algunhas como... Moi interesantes, como efectivamente. Francisca, da Casa de E Recadexe, de Quinzán. Sí, que sempre, sí, pero sempre tiven unha pena enorme, porque miña abuela da Carrioza, María, era unha muller que sabía cantidad de cancións e de romances, e que as cantaba. E aí quedaron. Outro día deume chelo unha pista que teño que valorar, Bueno. a ver se atopo algo. Vale. Pero, bueno, despois eso gravamos en Quinzán a Sí, pero señora Francisca. queríache preguntar eu sobre o tema de Quinzán e de preescolar na casa. Paréceme que é moi interesante tamén o contacto cos alumnos e a convivencia con esa xente, porque ao final, claro, non é que vayas ali un día, preséntaste e grábala, non, vas 15 días, vas unha vez cada 15 días, non? Porque preescolar na casa era esa dinámica de ir unha vez cada 15 días a revisar os materiais e todo o tema, e aí estás na casa deles, quero dicir, estás co... Bueno, eu comía con eles. Tú comías con eles, ou cando foches a Vilela vivías con eles, bueno, en fin, era un contacto moi próximo de convivencia, entón pareceme que aí... Sin embargo, mira, non teño ningunha cinta de Vilela. De Vilela, xa, bueno, porque non se pode... Foi a miña primeira escola. Claro, claro. E eu estaba en pañales. Bueno, claro. Pero non temos ningunha cinta grabada de... Penso que a aproximación, e pareceme interesante salientalo, que a aproximación desde a vosa perspectiva, ou desde a túa perspectiva neste caso, é moi interesante por esa familiaridade ou por esa cotidianeidade, o sea, que decir que non é unha cousa tampouco impostada ou que veña de fora, non? Quero decir que é algo saliu por sí tamén, que sae de maneira natural e que ademais eso tamén lle dá probablemente ás grabacións e ao ambiente desas recolleitas, non? Pois unha intimidade especial por ese contacto directo. E aquí hai unha, hai unha que me encanta, porque, claro, cantaba moito con papá, que era un canto de Nadal de Quinzán, que está o neno, que era o teu alumno, cantando con Francisca, e encántame este... Vamos a poñer. A ver. Vamos a poñer. Y a tu puerta está un niño pobrecito, está ahí en cuero, diciendo que tiene frío, y se le caliente, se calentará, aunque en este pueblo no hay ayuda. Entre niños se calienta y el haber se calenta. Le pregunta la patrona de qué pueblo es su reina. El niño responde, yo soy de Belén, mi padre del cielo, mi madre también. Pero ves que está en castelán. Sí, claro. Todos... Bueno, sí, moitos dos cantos de Nadal. Sobre todo os cantos de reis. Cantos de reis e os cantos vinculados á igrexa e ao ámbito... Non tanto, porque cando fuxen, por exemplo, da man de Mato, fixo Galicia Cantoneno, aí puxemos de manifesto a cantidade de cantigas, de panxoliñas, de cantos de reis, que había en galego. Sí, O sea, xa nas propias recolleitas había... Sí. O que pasa é que moitas desas recolleitas tiñas feito Mato con anterioridade. Antes, sí, que ahora están na POI. Sí. Pero había moitísimo en galego, cando non o sabías. Aquí sí que era unha época que no Nadal cantábase vilancicos, pero do que se escoitaba
todo en castelán, non? Este é super bonito. E ese é moi bonito, Sí, de feito coñecimos outro día cando fomos á Taboada a Sí, falar, a pois facerlle homenaxe a facerlle homenaxe Francisca. a Francisca estaba Estaba toda a familia. toda a familia e este neno que xa é maior, obviamente. Claro. Non sei, penso que se escoitou por primeira vez, probablemente, porque el non tiña esta cinta. Non tiña esa cinta, non. E despois de aquí, pois, por exemplo, Fuxan sacou varias cousas, pero a mí encántame a costureiriña, encántame a versión original, porque vos mudastes un pouco aí unha notiña que a min a original, bueno, encántame a vosa tamén, obviamente, pero esta pareceme... Non quedes mal, nena. Non quedo mal. Tontequiñas hechas, quisiera botar. Non me volto a teléfono. Claro, Estábamos na cociña. claro, hai moito ruido de cacerolada. Indo pola mar abaixo perdí na miña navalla. Remaba caíno, rema e aixía, no queda na mar che queda. Pensas que te quiero mucho porque miro para ti. Mezclanse cantigas en castelán. Y así yo me acordé rema e aixía, no como me río de ti. Mezcla su idioma. Bueno, sí. Y así yo me acordé alma y así, ay no, como me río de ti. Yo amor da costureira y era patale murióse, y agura costureiriña y así, ay no, yo te amor acabóse. Indo pola río arriba no hai varas que cortar, e os muñequiños da jura e així, ai non saben parroquear. E os muñequiños da jura e així, ai non saben parroquear. Costureiriña bonita e onde te la túa cama, no culeiro das galiñas e així, ai unha presiña de pallas. Costureiriña bonita e onde te os teus vestidos, teño na unha guardados e així, ai para poñer os domingos. Se queres co carro campo e botallo eixe de freixo, se queres co amor veña e així, ai dalle talladas de queixo. Se queres co amor veña e així, dalle talladas de queixo. Pasache pola miña porta vechea, pedinche alguén non me deche. Ti pasache pola miña e així, ai pedeche canta quixeche. Ti pasache pola miña e així, Ás veces repite, ás veces non, ás veces... A túa mala mala miña foron xuntas a romería, e a túa comer feia e així, ai comeu a merenda miña. Pra hoxe non canto máis, é que se me acabou a gracia, e esta panquiña que teño e així, ai la llevo para mi casa. Bueno, claro, a xente despois, cando se poñía a cantar, facía a versión que eles, o que recordaban, o que coas palabras que eles utilizaban, entón, bueno, unha versión dunha canción, pois, recollida nun lado e recollida noutro, ten pouco que ver moitas veces. A feitura do canto dáse no momento sempre de cantar. Isto é algo que, falando aí con, bueno, mandándome un mail, humilde email con Dorote Schubert, que tivo a ben contestarme a través do apoio, pero tamén eu pois presenteime e dixenlle que era a vosa filla, que, bueno, que Dora, por exemplo, cando veu aquí, no arquivo de Dora hai unha cinta que pon Fuxan os ventos, porque Dora, cando veu aquí, entrou en contacto con vos para saber un pouco tamén como hacia onde dirixir os pasos, non? E seguramente non é anecdótico que viñera a Pedrafita cando Mato estivera aí. Sí, cando e que nos estábamos por aquí e acompañámola a algunha das visitas. Bueno, tuvemos non moito contacto con ela porque ela era unha muller que viña o que viña e
pero sí estuvo pola zona moito tempo e estuvemos en tratos con ela e falando con ela e contando o que ela quería que nos lle dixéramos, non? Sí, ela contábame nese email que, claro, que ese tema das variacións dase de maneira moi natural, porque a feitura do canto na transmisión oral dase no momento de cantar, non hai no momento de cantar e de quen recolle e quen escoita eso, non? O sea, quen recolle no sentido non de gravar, vaya, sino de receptor, de estar escoitando, que é unha cuestión que está viva constantemente, non? E constantemente modificándose. E constantemente modificándose e dando conta do entorno, das circunstancias e cambiando as letras e adaptándoas á súa propia vida e á propia situación. Sí, e ás veces o mellor non é cambiar a letra de maneira moi significativa, porque, por exemplo, os romances, digamos que o virtuosismo tamén era, ou como se entendían, era ser capaz de transmitir a letra ou contar a historia tal como era, non? Aínda que logo había un teléfono estropeado, porque, claro, isto pasaba dunha xeración a outra. Pero, sin embargo, aí, co dos romances, xa houve un feito significativo, que eu non sei decir en que ano empezou, pero si me lembro. Nas feiras, os cegos e os que iban cantar, cantaban fundamentalmente romances, pero levaban unhas cuartillas cos romances escritos. E vendíanas, eran ademais unhas cuartillas moi bonitas, porque eran todas de coloríns. De cores. Ti acordaste? Eu acórdome, sí, é que meu pai, cando, sobre todo, iba á feira a Pedrafita, e todos os días que iba á feira, traíame, había 3 cousas que me traía. A ver. Unha, plátanos. 2. Eran exóticos, solo se daban en Pedrafita. No, pero aquí non os había, non se compraban, e a min encantaban, plátanos. Filetes de ternera. Porque vos non teñades vacas. Non. E se estaba o cego ou a cega ou o cantor, unha cuartilla. Unha cuartilla de romance, sí. Bueno, entendo que eso empezouse a popularizar na medida en que tamén se empezou a ler, porque antes, se non se lía, quero dicir, non... Pero vamos, eu non sei poñerlle data, non? Non, xa, bueno, isto... E por a zona da montaña, nesa época xa quedarían, cando ti eras pequena, que estamos falando dos anos 60, 70, quedaban cegos, pero xa non quedaban moitos. Vaya, que isto é... Non, de feito, non estaban en todas as feiras. Claro, sí. O cego dos Vilares si estaba, que de feito fuxan recolleu a Florencio, foi a escoitalo ali. Bastante. E cantastes varias cousas del, claro. Bueno, si, non, a labor dos cegos e das cegas. E das cegas, que non se fala delas, pero que tamén estaban aí. Estaban. Vale, entón, bueno, isto foi Quinzán, e despois tamén parecíame interesante que estamos en Doncos, escoitar un pouco de Doncos, porque claro, tú en Doncos, bueno, naciche en Doncos, a avoa vivía, era daqui, tiña unha taberna. Tiñamos unha taberna. E aí foi onde eu tamén tive moito contacto co que cantaba a xente, porque na miña casa pois xuntábase moita xente, sobre todo nos invernos. Meu pai tiña o costume de facer na lareira un lume enorme, ademais chuleábase deso, e entón, como era época de frío, nas casas non había calefaccións e tal, bueno, pois había moita xente que viña a tomar o chiquito á casa da Carrioza, pero máis que nada non polo chiquito, que tamén, pero para estar ao quente. Que ben. Entón aí, pois, facíanse... Manter o lume aceso é... Sí, facíanse... É algo importante labor. Bueno, ás veces empezaba un... Que pasa? Que normalmente viñan homes solamente. Sí, pero mira... Hai unha recollida interesante dunha vez que veu unha veciña tamén, que os quero recordar ademais, que era María do Xastre e o propio Xastre. Que eran os que che facían os vestidiños tan bonitos? Non. O Xastre era el, e ela era María do Xastre. Vale. Entón, a que che facía os vestidos era de Noceda. Era de Noceda, sí, María do Lagar. Vale. Estaba José de Roda, o veciño de Iquí. Escoitámola, a ver. Estaba meu pai e miña mãe, claro. Canta, esta eres tú.
É que aí está grabando teu pai e eu estou incitándoos para que canten. Cada un do xeito. A ver, cántame esa dese xeito. Pero si me interesan os dous toniquetes, son do que máis dá a letra, pero son dúas músicas distintas. A ver. A muller do tío Mateo Jerónimo ten un buraquiño, que ella fixo tío Mateo Jerónimo meu cun garabulliño. Que yo fixo tío Mateo Jerónimo meu cun garabulliño. E hai un neno, un neno. Non é máis nada. Recordou que esta mañá esta, non sei? A ver, No, hai un neno. É moi corta. Tío Pepe. Hai que dar máis ejecución. El tío Pepe, que canta el tío Pepe. Eso, que canta el tío Pepe. Que canta el tío Pepe. Veña, Manuela, canta má do buretiño outra vez. Espera. A ver esta. Ah, que sei outra. Esa... Oh, esa é moi longa, esa, Espera. Esa é Esta? longuísima. Esta é super bonita. Esa é unha das que aprendera meu pai na guerra. Estuvo 7 anos. A guerra durou 3 anos e ele estuvo 7. Esta é outra cousa que está, o sea, que teño ganas de meterlle aí man a este arquivo porque ten esta e logo ten a de si me quieres escribir te diré mi paradero frente alto de Aragón, primera línea de fuego. E logo, si los curas e frailes hubiera, bueno, todas estas da República e da época Esas eran as que cantaba meu pai. cantaba él, porque ademais, pois él era máis igual republicano de sentir que Eran os dous. eran os dous. Sí, pero el, bueno, como aínda que se sentía sempre de esquerdas republicano, o certo é que estuvo esos 7 anos na guerra. A guerra durou 3. Pero ele estuvo 4. Ou 7, 4 máis, o sea que mira. Pero como é posible eso? Sí, porque os tiñan de retén. Ah, vale. Non sei como... Pensei que se quedara por aí... Ah, no, ele estuvo 7 anos. Madre mía, 7 anos. 7 anos. E veu cun montón de cantigas. Ah, entón estas aprendeu unas... Sí, esas trouxas de... Ai, que bo. Bueno, supoño que él e outros, porque non foi El estaba de solo- mulero. El mulero. Estuvo de mulero, estuvo de axudante de cociña, estuvo de varias cousas. No Ebro. En varios sitios tamén. Pero no Ebro estivo. Sí. Bueno, pois ese Pero patrimonio... non en la primera línea de fuego. Aí... No. Ese patrimonio tamén é super interesante. Sí, de feito, non sei se chegache a ter, porque é que papá non sei se chegou a transcribir e a pasar a CD a unha que se lle gravara o do sacristán, o señor Pepe do sacristán, porque aí recolleramos moitas cousas tamén. E tiña... Pero son en Doncos, non? Sí. No. Aquí o señor Pepe da casa do sacristán. E tiña unha versión do Don Gaiferos, Ai, o... que é unha preciosidade. Pois esa cinta está por algún lado ainda. Esta é Manuela. A boa cantaba moitas cancións. Cantaba, tiña un repertorio... Abuela, Efecto de roda. Esa de roda, da casa de aí arriba. Y siempre favorito, pero... Como é esa? Empeza con trainarina e acaba con... Bueno. Si los curas y frailes supieran la paliza que van a llevar. bueno, seguimos pa diante, porque eu quero tamén que fales ti Vale. da túa experiencia e do teu inmenso traballo sobre a música tradicional. Porque efectivamente, bueno,
ti, porque viviche outra época e viviche noutro ambiente e tuveche outras posibilidades. O certo é que te involucraches como artista moitísimo na música tradicional e aparte deso, e está mal que eu o recoñeza, faino moi ben. Este ano levaches ademais o premio Martín Codas na música. Entón, ti sí que te estás dedicando a estudiar e a traballar sobre a música tradicional. Fálanos deso. Pois, eu, bueno, daqui saime unha reflexión sobre o tema de dedicarme, porque claro, eu efectivamente dedícome a isto, e teño a sorte agora mesmo tamén de vivir da música, por ocasións precariamente, moi precariamente, e con outros momentos de máis acerto, pero, por exemplo, vos como grupo nunca vos dedicastes profesionalmente a música, non quixemos tampouco. Non quixestes, por eso. Nin quixestes, ao mellor nalgún momento podría delo ter feito, ao mellor ao principio, pero tampouco. Nunca, quer dizer, sempre o compatibilizastes con outros traballos, e no meu caso, pois é verdad que é unha aposta de vida, non, total, pero sí que sinto que a música tradicional probablemente é o que máis me conecta coa miña parte máis sensible ou máis profunda, e iso é gracias, obviamente, a vosa labor, máis alá de Fuxan ou do que fose, pois, na casa, non inculcándome ese amor hacia ese patrimonio, que eu creo que eso é o trascendental e o importante. Entón, bueno, eu o que fixen, pois, foi pouco a pouco tamén, non? Ir tomando consciencia dese patrimonio que xa viña, pero como, bueno, unha búsqueda cada vez máis pormenorizada nos arquivos, falando coa xente, en contacto con outras músicas e con outras persoas que se dedican a isto, vas abrindo camiños e vas te dando conta de que o patrimonio é, bueno, infinito, o seguinte, o sea, é unha pasada. Quédame moitísimo por indagar e por aprender, e o que sí, claro, eu vexo todo desde unha perspectiva como cantante, non como investigadora, porque eu non sou investigadora, non? Eu estudiei Historia da Arte, entón aí sí que teño un pouco, non? Pois esta cuestión un pouco académica tamén aí un pouco integrada, pero non son en absoluto, estudiosa da materia, non? Pero, bueno, sí que son interesada na materia para leválo ao lugar que a min me interesa artísticamente, e que creo que, pois, seguindo un pouco tamén os vosos pasos, non? Pois ir un paso máis, e gustaríame decir agora que o idioma xa está como que xa está consolidado definitivamente, cousa que non é certa. Cousa que non é certa, efectivamente. Entón, bueno, este discurso é complexo, porque dis, bueno, das un paso máis a determinado nivel, pero despois a outros estamos na mesma ou incluso volvemos para atrás, non? E, por exemplo, o contacto coa música tradicional de verdade, é dicir, co feito musical, coa colectivización do canto, con esta cuestión comunitaria e fermosa do canto tradicional neste país, bueno, perdeuse, e entonces vos estivestes en contacto moito máis que eu, e agora estáse recuperando desde outro lugar, a través das foliadas e de unha cantidade de asociacións e de axentes que están, non, pois, vertebrando todo eso para que volva despois surxir de maneira natural, pero hai moito que camiñar. Pero estáse facendo moito traballo, sí, porque hai moitísima xente nova involucrada nese traballo. Hai moita xente nova e está superben que isto suceda. E ao mesmo tempo, esa xente nova trata de buscar e involucrar a xente maior que aínda está en condicións de cantar. Entón, a min eso pareceme fundamental. Por eso, desde logo, eu xa felicitei no seu momento a Real Academia e volvo a facer, porque creo que é un dos anos, a pesares de algunhas críticas iniciais, que máis se traballou e se está a traballar
sobre o idioma, sobre as letras, sobre a tradición, sobre este país en sobre xeral. este país en xeral, sobre a cultura deste país, que non só é a literatura escrita, Sí, totalmente. e que é fundamental. Sí, eu só teño eso, un pouco de sentimentos encontrados, porque doume conta de que hai moito traballo con respecto á música tradicional que se gañou, que se está gañando, vaya, pero sin embargo na cuestión do idioma, pois non o teño nada claro, non? Entón, gustaríame que pudesen ir da man e poder, bueno, esta sensación de que vos tamén me transmitistes ou que nos transmitistes de que o idioma, de que no idioma, vaya, é onde está a base de todo e tamén do poder transformador do idioma e da importancia de que non sexa algo que este solamente vinculado á música, senón que ten que estar en todas as esferas da vida, non? Teño a sensación de que cada vez están máis distanciadas, é dicir, pode que se este recuperando, non? Esa praxis da tradición oral, das foliadas, etc. Pero dasta volta é o mellor posa falar en castelán. Bueno, pois probablemente en moitas ocasións é así, non? Donde parece que é unha cousa que está reducida a un ámbito moi concreto e despois para outras cousas da vida ou para o resto das cousas da vida ou as cousas importantes sigue sendo o castelán, non? Entón aí teño sentimentos encontrados porque para min ten que ir unido e de feito no meu caso vai moi unido, por eso tamén sinto que facer música é un acto político e facer música en galego. E facer música en galego é un acto político e vivir deste xeito é política, quero decir, entón, bueno, non sei, non sei se contestei á pregunta que fixeches sobre a relación coa música tradicional. Eu, por exemplo, sobre a relación coa música tradicional teño que destacar que, ademais da vosa bueno, pois a vosa presencia, hubo xente que me axudou, como por exemplo Felisa de Leilía, que me deu o contacto de Herminda Miramontes, que para min foi unha persoa importantísima e que creo que é probablemente a persoa que a nivel vocal, xunto con vos, máis me influenciou. Esa muller de onde era? Das Casas Novas, de Santiago. Vivía nas Casas Novas, ela era de Grixoa, aí ao lado de Compostela. E, bueno, pois era unha virtuosa do canto, ti coñecíchela, viñéramos un día á casa dela, unha muller, ademais, bueno, morreu este ano pasado, moi maior, pero tiña unha cantidade de coplas que xa aprendera do seu avó, porque ademais na súa casa houve unha época grande onde non se podía cantar, por cuestións, bueno, que desgraciadamente suceden en moitas familias, e entón ela tiña moi vinculada esa memoria do canto á primeira infancia e á xuventude, non? E entón, pois, cando se fixo maior e puido volver a cantar, pois é como que volveu un pouco o seu ser total e bueno, o arrolo que ten no disco de Leilía, que eu despois tamén versionei no Cabo Leirín e que gravamos aquí na casa de Doncos, nesta casa, pois pareceme, non sei, unha das pezas máis fermosas do cancioneiro e desde logo a súa maneira de cantala, o sea, para min é Deus total. E nada, entón eu vou collendo bueno, pois todas esas voces. A mí interésame moito a cuestión vocal, é dicir, interésame todo o ámbito histórico das cantigas ou cultural e de todo o que estamos tamén falando a nivel político, pero interésame moito a voz, o sea, interésame como cantan, como modulan a voz, desde onde cantan. Interésame moito do arquivo tamén entender que é o que pasa alrededor do arquivo, non? O sea, quen está recollendo, que atmósfera hai nese lugar, nesa habitación, nesa cociña, os platos que sonan, todo o que está alrededor, os paxaros como aquí sonando, porque tamén dan conta dun tempo, non? Pois agora non sonan tractores, se fora noutro momento sonarían, pois fai anos sonarían tractores ou escoitarían os cencerros das vacas, agora xa non hai vacas. Bueno, dan conta tamén, bueno, pois de un tempo e dun lugar concretos, non? E para min toda esa información sonora, ademais de ser moi interesante culturalmente, pois é un material artístico para min fundamental, non? Pois traballar coa plasticidade mesmo do son, coas atmósferas. No primeiro disco foi así, no Cabo Leirín, que era directamente todo
Canto cho critiquei ao comezo. Pois é un discazo, que o sepas. Xa o sei, que é No, un bueno, discazo. pero eu non, tiña medo. Sí, bueno, pois nada, pero sí, o sea, é un disco que é moi experimental, pero que tivo moi boas críticas tamén precisamente por ese, bueno, Por ese riesgo. por ese risco que se corre cando... Bueno, pero Albela... E Albela é outro paso máis, e aí é onde está un pouco todo este universo dos arrolos e de poñer no centro a transmisión no ámbito do doméstico, pero ao mesmo tempo é un disco moi político, porque claro, son uns arrolos que están transformados e son casi arrolos de denuncia, por decir de algún xeito, non? É dicir, son arrolos cantados desde un lugar de enfado, de rabia, de moita dor, e está vinculado pois coa violencia obstétrica e coa violencia sistémica que sufrimos as mulleres, tú xa o sabes porque tamén a viviches, e como eses cantos poden ser un lugar de denuncia, incluso sin que sexan letras propias, porque eu non fago letras, varío un pouquiño as letras tradicionais, pero hai tanto patrimonio na transmisión oral que cando miras con esa lupa, con ese foco en vou buscar isto outro, atopas de todo, e atopas moitas mulleres que xa cantaron o que ti realmente queres cantar porque xa o viviron. Porque xa o viviron e porque xa o denunciaron. O que pasa é que a maneira o mellor de cantalo é outra. E o que fixen foi poñer un pouco o foco nesas cantigas. E bueno, pois... Tamén metiches algunha da Trosa, que eu creo que a Trosa... E metí en algún dos recitados que falábamos, que do ámbito máis do doméstico, que nos cantaba a avoa, da Mixurriña, vai a leña... E metín da Trosa no primeiro disco, que é outra das persoas as que lle recolliches, que era a Trosa de Fisterra, de San Martiño de Fisterra. De San Martiño de Fisterra, que era unha elementa. Era mundial. Era maravillosa. Era unha cousa, era unha micalliña pequena, porque estaba totalmente encorvada, pero tiña unha mala hostia, cantaba que ni Dios... Bueno, era tremenda. Era maravillosa. Era abuela de varios alumnos meus e alumnas. Sí. E que ben o teño pasado grabándoa. Sí, non, tiña que ser un espectáculo. Eu escoitando as cintas, o que pasa que, claro, tamén na cinta están eses momentos de parar, Bueno, porque técnicamente tampouco non sabía como facer o mellor. Non, e é lógico porque as cintas costaban cartos e quero decir, o que tú querías recoller ou queríades recoller era a peza en sí, non? O outro pois xa formaba parte da vida. Sin embargo, claro, nos arquivos eu agora, cando hai que sea unha coliña de falar, preguntar ou algo, pareceme increíble, porque claro, dache conta do contexto, da vida desa persoa. Bueno, no caso da Trosa puiden conocer a filla e aos netos. Contaronme tantas historias que a Trosa traballara traballara cuidando as flores as da Casa da Lavanca, as que eran os ricos do pobo, cuidando as flores do cementerio. Entonces ela subía ao cementerio pola noite e dormía ali, metíase nun nicho que estaba vacío para dormir, e pola mañá, cando salía o sol, baixaba para casa. E, bueno, pois así controláballes que non lle roubaran as flores e preguntaban, ojo a Trosa, e non che dá medo subir ali ao cemiterio pola noite e tal? E non, o medo ainda poño eu, decía ela. Claro, non me quero imaginar o que sería toparse ca Trosa ali pola noite no nicho dormindo. Bueno, hai tantas historias, non, de supervivencia pura e dura, porque aparte no caso dunha muller como ela, non, que criou 3 fillos sin casarse nunca, de 3 homes diferentes, porque sí, porque lle petou facelo, porque lle deu a gana. E sobrevivir, non, e seguir cantando dese xeito, buah. Que alegría que tiña. É unha crack. Bueno, eu creo que xa falamos bastante, eu creo que xa é cuestión de ir rematando. Entón, quero, bueno, en primeiro lugar, darlle as grazas a SPG por ternos convidado a participar en este programa que montaron tan interesante de 70 minutos e que despois se poden ver os vídeos en 70minutos.com.
E bueno, isto pretendeu ser, en realidade, un pouco de exposición, por decirlo de alguna maneira, entre o pasado e o futuro. Ten que haber conexión, ten que haber continuidade, e desde logo nós, e cando digo nós, digo Fuxan e digo Moncho e máis eu, estamos tremendamente contentos e felices do futuro prometedor que ten Falla no ámbito da música tradicional e no ámbito que queira, porque o certo é que sabe o traballar, é unha curranta nata, algo desorganizada, pasa como a min, pero é unha curranta... Iba a dicir que non é pasado e futuro, o sea, isto que está sucedendo é presente. É presente, pero claro, eu fun e tú eres. Entón, bueno, e para acabar ben, pois vamos botarlle unha, ou dúas, ou a mellor tres. Veña. Pois empezo por unha eu co pandeiro. Pois veña, cal vas botar? Como falamos agora da trosa, pois vou facer unha da trosa. Ah, moi ben. Eu vou por aquí arriba cunha variña de espiño. Eu vou por aquí arriba cunha variña de espiño, que me din que hai boas mozas no lugar de San Martiño, que me din que hai boas mozas no lugar de San Martiño. As mozos de San Martiño teñen as pernas rascadas, os mozos de San Martiño teñen as pernas rascadas, de subir polas paredes, de baixar polas ventanas, de subir polas paredes, de baixar polas ventanas. E se túa nai non quer, tampouco non quer a miña. E se túa nai non quer, tampouco non quer a miña. Querendo eu e máis ti, temos a guerra vencida. Querendo eu e máis ti, temos a guerra vencida. Sentate aquí, miña amiga, ti nunha pedra e eu noutra. Sentate aquí, miña amiga, ti nunha pedra e eu noutra. Axudarasme a chorar a miña fortuna pouca. Axudarasme a chorar a miña fortuna pouca. E o amor da costureiriña era papel e mollouse. O amor da costureiriña era papel e mollouse. E agora, costureiriña, o teu amor acabouse. E agora, costureiriña, o teu amor acabouse. Xa para rematar, esta foi gravada aquí en Doncos, non nesta casa, noutra que era onde eu vivía, e está a miña nai, está meu pai, está María do Xastre, o Xastre, José de Roda. Bueno, foi toda unha noite de experiencias. Moncho gravaba e eu azuzaba neles para que cantaran. Vai o Cantarrola. Cantarrola, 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 naquel souto. Coitadiño do que espera polo que está na man doutro. Ai, ruada, onde hai mozos e mozas hai trangallada. Séntate aquí, miña prima, ti nunha pedra e eu noutra. Axudarasme a cantar a miña fortuna pouca. Ai, ruada, onde hai mozos e mozas hai trangallada. Ai, ruada, ruadiña,
vinde mozos e mozas á beira miña. Canta ti, cantarei eu, e iremolos dous cantando. Canta quen tiver amores, os meus van se me acabando. Ai, ruada, onde hai mozos e mozas hai trangallada. Ai, ruada, ruadiña, vinde mozos e mozas á beira miña. Ai, ruada, onde hai mozos e mozas hai trangallada. Ai, ruada, ruadiña, vinde mozos e mozas á beira miña.